Ola, que tal? Moi boas tardes. Benvidos a esta segunda edición da Gala do Deporte do Concello de Gondomar. A verdade é que estaba escoitando esta canción e claro, son moitas lembranzas de cando un era cativo, porque estes serán, imos a escoitar cancións das voltas ciclistas a España dos últimos 40 anos, e que os últimos 40 anos ten banda sonora o mundo do deporte do ciclismo. E queremos un pouco comezar polo mundo do ciclismo porque, como puderon ver a entrada, a verdade é que é digno de fotos, de fotocall, hai unhas bicicletas moi especiais, e unha delas, alguén dirá, que gran bicicleta, que histórica, pero como era capaz Álvaro Pino de mover esa bicicleta, esa pedazo de bicicleta que agora non pesa nada, pois eso debía pesar. Álvaro Pino, o campeón da Volta a España, o noso gran campeón, e hoxe o padriño desta Gala do Deporte do Concello de Gondomar. O ano pasado foi o olímpico Abascal, Xosé Manuel Abascal, e hoxe está xunto nos, acompañándonos Álvaro Pino. Gustaríame que o primeiro aplauso da noite fose para él, que nos acompaña Álvaro Pino, o grande campeón, o ponteareán, aquí hoxe acompañándonos en Gondomar. Pois coa banda sonora da Volta Ciclista imos pasar, imos ir rapidiño, que isto é para gozar, para falar, para que os rapaces teñan o seu recoñecemento, para que os maiores tamén, que aquí hai de todas as idades para recoller. Pois imos empezar xa coa entrega de premios e un pouco coa presentación, e para dar un pouco a benvida por parte do Concello de Gondomar, Nuria Lameiro, a concelleira de Deportes, vai ser a que faga o discurso inicial. A benvida a todos vostedes, a todos vos, a todos os aquí presentes. Nuria, por favor. Con los dedos de una mano, voy contando los segundos. Hola, boas tardes, boas noites a todos. Gracias a todos por estaros aquí, grazas ás autoridades, a Carlos Font, ao alcalde Paco Ferreira, Álvaro Pino, alcalde de Nigrán, alcalde de Bayona, concelleiros, Vanessa Veiga, Magariños, que tamén é olímpico. Grazas a todos, a David Gómez, que non o vin, pero debe de estar chegando. Nada, hoxe é un día de festa para o deporte de Gondomar. A saúde dun pobo pódese medir polo nivel de deporte que se practica nel e os seus deportistas. Queremos recoñecer a todos os deportistas do noso concello, e non só os que están aquí, senón os que están na súa casa. Queremos chegar a todos os deportistas posibles, por isto, este ano temos 16 modalidades deportivas e 9 premios especiais, entre 9 e 75 anos, en igualdade de homes e mulleres. Non me quero esquecer dos pais, nais, familiares, adestradores e directivos que fan posible que neste concello haya deporte. E sin máis, sin estenderme moito máis, porque queda unha noite tarde bastante longa, tan solo decir que apostar polo deporte e invertir en valores e estilo de vida. Moitas gracias. Comenzamos. Aproveitando que tendo aquí a Nuria Lameiro, imos xa comezar coa entrega de premios. Tamén temos un sinal de irmandade entre os concellos de Nigrán e Gondomar, a Pedro Comesaña e a Julieta Coltrani, que son os que nos van a axudar a entregar todos estes premios, todos estes agasallos, que imos comezar polo tenis. O tenis que vai ser o primeiro deporte que teña o recoñecemento nesta segunda gala do deporte de Gondomar. E imos ter a dúas tenistas que son referentes do Concello de Gondomar, do Club de Tenis de Gondomar, o tenis, dúas xóvenes promesas, Alejandra Vázquez Pérez, que xa nos acompaña Alejandra, e tamén xunto a ela Claudia San Juan Ares, dúas xóvenes promesas do Club de Tenis Gondomar, que son as mellores, as nominadas ao futuro do deporte en Gondomar na faceta do tenis. Aí veñen as dúas campeoas, Nuria Lameiro, a concelleira de Deportes, que vai ser a que entregue as distincións, os recoñecementos como premiadas nesta segunda gala do deporte de Gondomar, tanto a Alejandra como a Claudia. Ademais deben ser boas amigas, non sabemos se vos arribáis, imos yo preguntar quen é mellor das dúas. A foto, por favor, a foto das dúas. Futuras, non sei se Garbiño e Muguruza, se Arantxa Anchivigari, a ver. Hola as dúas. Ui, vaya traco, vaya cariña que me poñen. Hola. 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 Se vos pregunto quen é a mellor das dúas, que me ides decir? A ver. Las dos. Vale, gracias. Entón, ides xogar en dobles? Sí.
Aí sí, mira, entón o ano que ven xa temos que dar o premio por parellas, non? Sí. Cal é o vosso soño? A ver, quen vos gusta máis como tenista? Para dicir Garbiño e Muguruza que hai que coñecedes, pero mellor coñecedes algunha que outra, non? Ui, que asco. Vai. Serena Williams. Va a ser como Serena Williams. Entón xa te vemos en breve, nin gala do Concello de Gondomar, nin nada. Na de Galicia, na de España. Aí queres chegar? Sí. Algúnha dedicatoria? A familia, os adestradores? Fala de ben. Non. Vale. Para os adestradores destas rapazas, parabéns tamén, porque son futuras promesas. Grazas. Son Alejandra Vázquez Pérez e Claudia San Juan Ares, dúas das promesas do tenis en Gondomar. Imos seguir con máis premios. Vai nos acompañar a concelleira de Educación Iria Lamas, que vai ser a que entregue as seguintes distincións en dúas modalidades. Nos bolos celtas e na gimnasia acrobática xa nos acompaña Iria Lamas, que vai premiar a estas dúas modalidades, os bolos celtas e a gimnasia acrobática, tan de moda neste Concello de Gondomar e que tanto dan que falar. Iria, imos alá cos bolos celtas, primeiramente. Onde unha auténtica potencia, Gondomar, bolos celtas. Xosé Manuel Torres Nicolau, o primeiro que vai aparecer, campeón do mundo individual, segundo no intercontinental por equipos, así dice rápido. O seguinte, Xosé Rodríguez Domínguez, tamén un clásico, ano pasado xa estivo con o segundo no mundial por equipo, segundo no individual. E Alberto González Bouzada, do Xunqueira, cuarto no individual no Campeonato do Mundo, xa nos poden acompañar para ese recoñecemento. Ademais que están aquí xa en primeira fila, como son eles, uns primeiras filas dos bolos celtas a nivel mundial, que se di a xiña. Iria, por favor. Xosé Manuel Torres Nicolau, do Club San Cibrao, Xosé Rodríguez Domínguez do Mañufe, do Xunqueiras, Alberto González Bouzada, os grandes triunfadores dos campeonatos intercontinentais e campeonatos mundiais que tiveron esta Bilbarra do Valmiñor como protagonista o pasado verán. Son os grandes campeóns dos bolos celtas. Entrou, aí entrou. Entrou mellor que os bolos, Vou me poñer aquí, entrou mellor que os bolos, digo, esa medalla. Bueno, sí. Outro ano aquí. Sí. Eso quere dicir algo, Bueno. Seguimos aí, que non hai relevo. O ano pasado preguntaba, hai relevo? Sí, hai relevo, o que pasa que andan por aí, non? Soltos. están por aí atrás. Están por aí atrás. Pero non seguimos sendo os campións aí. Bueno, algo faremos. Sí. Cales son os obxectivos? Que ainda quedan obxectivos, non? O meu obxectivo xa estou no... Para cando anunciamos a retirada? Podemos hoxe anunciar a retirada ou non? Bueno, sí. Rápido. Rápido, vale. Pois rápido vai ser. Ainda queda máis para a retirada. Non, ainda queda moito. Sí, ainda queda... Bueno, non moito, Os mundiais, os intercontinentais, a verdade é que o Valmiñor está representado a tope. Cales son os obxectivos? Repetir, seguir sumando? Seguir sumando. Sí. Pois seguimos. E a ver, a verdade é que queda ben, queda ben. Ponte un pouco para diante, que se vexa ben. Queda ben, plancha ben. Isto, cando se vai tirar os bolos, vai se levar ou non? Ou pesa moito? No, se vai pesar moito. Sí. Con estes dous, que fanse partidas duras ou non? Son intratables. Sí. Isto... Se están todos os anos aí por algo. E van seguir? Non sei, ven moita xente nova por detrás. Hai canteira tamén nos bolos celtas. Hai canteira moi nova no Urgal. Animamos aquí ao Concello que aposte, non? Que aposte pola canteira. É o momento e o día que se está aquí, hai que apostar. É o momento e o lugar, a ver. Sí, hai moita canteira. Alcalde que está aí de frente. Vanlle dar moita guerra. En Peiteiros tamén hai canteira nova. Pero guerra en que sentido? Van pedir moito? No, vos xogadores. Vale. Grazas aos tres e parabéns. Son os bolos celtas, os grandes triunfadores, Xosé Manuel Torres Nicolau, Xosé Rodríguez Domínguez e Alberto González Bouzada. Seguimos con Iria Lamas, a gimnasia acrobática, que tamén temos en Gondomar grandes estrelas na gimnasia acrobática. Comezando por unha grandísima campeoa galega, Blanca Alonso Fernández. A verdade é que... apunte ben ese nome. É a grande estrela da gimnasia acrobática. Blanca, onde está Blanca?
Aí está, está así pegando de ser campeón cos bolos celtas. Iria Lamas, que vai facer entrega a Blanca. Do Club Flip Flag, campeón galega, bronce no Campeonato de España. A foto Blanca. Campeón de gimnasia acrobática. E que con ese sorriso va a ser campeón de todo, Blanca. A ver. Home, con ese sorriso seguro que os xuices que os engaiolas, non? A todos. Que tinlle Blanca, ui, que sorriso que me lo fai, non? Gracias. Cantos anos tes? 14 e cumplo 15 este ano. O que che queda, Cal é o teu soño no mundo da gimnasia? Ir para o ano mundial Sí? da 8. Estás preparada? Veste con posibilidades? Estás motivada? Ainda hai que entrenar moito. Pero aquí en boa terra para entrenar, non? Sí. Estamos confiados, os adestradores, que lle queres decir? Que sigan traballando duro contigo, que non che den tanta caña. Moitas grazas por todo, que xa levo varios anos e que sempre se preocupan por min. Moitas grazas. Pois con ese sorriso. Grazas, Blanca. A rapaza da gimnasia acrobática. Máis distincións vai nos acompañar a continuación para entregar o seguinte premio Antón Araúxo, concelleiro de Comercio do Concello de Gondomar, co que imos ir coas seguintes dúas categorías. Así que Antón Araúxo vai nos acompañar para abordar dous deportes que tamén teñen representantes, o mellor non teñen raigame de equipos, pero sobre todo o primeiro deles, Antón, por favor. O primeiro deles vamos a descubrir a un rapaz que ten tamén como Blanca moitísimo futuro. O rugby que ten a un rapaz en Gondomar que vai dar moito que falar. O rugby en Vigo ten un rapaz de Gondomar que apunten este nome: Anxo Cruzat Virás. Xa ven a foto, Este duro como unha rocha. Chamando as portas da selección galega, aí ven Anxo. Oi, mira, ademais ven con brazo en cabestreño. Este é duro. Aí está Anxo. Voy a preguntar que lle pasou, porque claro, os rugby son duros. Anxo, a ver, que che pasou, home? Que che pasou? Bueno, isto non ten nada que ver co rugby. Isto facía falta. Resulta que agora veño de estar nunha competición de kickboxing en Ourense. Pero tamén lle pegas ao kickboxing, ti? Sí. Fun ao campeonato galego, quedei segundo. Alcalde, apúnteme pro ano que ven no kickboxing, este rapaz. Fíxeme moito dano no ombro. Este segundo, mira, pois damos cho polo rugby e polo kickboxing. Non aparece o kickboxing, pero damos cho un 2 por 1. Teño a medalla aquí mismo, Tamén. Que bonita queda, A verdad que sí, damos fe. Campeonato Galego de Kickboxing, Light Contact, segundo clasificado, Ourense, 1 de abril 2017. Pues nada, a ver, de que queres falar? De kickboxing ou de rugby? De que te apetece? Éme igual, a verdade, para min son dous deportes moi importantes na miña vida. Tamén teño que dicir que agora seguramente teña que marchar porque vou ir ao hospital a ver o ombro. Pois moitísimas grazas por acompañarnos, aquí. Moitísimas grazas. E esta medalla, a menoche pesará aí, Sí. O rugby que? A ver, que che gusta máis? Kickboxing ou rugby? Digo para ir apuntando para o ano que ven. En que che toca? A verdade é que sempre me gustaron os dous deportes debido a que, por exemplo, o rugby é un deporte no cal é un xogo de equipo, kickboxing é individual, entón non podo comparar un con outro. Pois nada, a seguir así, E nada, vai ao hospital que non sexa nada, A ver se non é nada, a ver se non. Ánimo que es forte. Anxo Cruzat Mirás. Rugby e kickboxing, aí, en directo, segundo clasificado, 1 de Gondomar, subcampeón galego. Máis deportes, que temos que irnos ao xadrez. A mellor aquí cambiamos un pouco. Aquí tamén ese hermanamento entre Gondomar, co Club La Roca como protagonista e con dous rapaces que tamén son de futuro. Artai Bringas Gómez, campeón provincial, campeón galego, e xunto a él, Ana Fernández Carneiro, tamén subcampeoa galega. Dous do Club La Roca, que son os protagonistas do xadrez. Así que aí veñen os dous, Artai e Ana. E así me gusta, coas sueiras do equipo. Aí, sí señor. Que se vexa aí.
Antón Araúxo, concelleiro de Comercio, que lle imponga distinción como distinguidor do xadrez. Os dous rapaces do Club Xadrez La Roca, a foto, e que se vexa ben o de Club Xadrez La Roca aí. A ver, quen quere facer o primeiro xaque? A ver, Ana, Artai, Ana. Artai por qué? É mellor, poñéndemos un pouco para diante, como vexa mellor. Son grandes, ao final. A ver, son grandes cerebros. A ver, isto do xadrez, hai que ter cerebro, concentración, pero que hai que ter tamén máis. Estudos, supoño. Ana, o comodín de Ana. Non sei. Quen é mellor dos dous? A ver, antes víamos aí, o xadrez non se pode xogar por parellas, así que agora tedes vos que mollar. Artai? Di que sí, home, di que sí. Se cho di unha muller, di que sí. Non di que nada. Ana, se o diste entón é verdade, non? A que vai chegar Artai? Non sei onde que irá. É moi bo? Sí. Agora mollate ti, Ana. A onde vai chegar Ana? Non digas non sei. Onde que irá? Pues nada, onde que irades tedelo na mente, tedelo na mente e na concentración. Moitísimas grazas aos dous e parabéns. Onde que irán chegarán estes dous rapaces do Club Xadrez La Roca, Ana e Artai. E imos cunha modalidade agora, mellor non. Antes de ir coa seguinte modalidade, imos chamar o noso padriño, a ver que historia nos conta don Álvaro Pino. A ver, don Álvaro, anda vostede por aí? Aquí está, en primeira fila. Don Álvaro Pino. Unha lenda do ciclismo, hoxe aquí connosco, Álvaro. A bici, a verdade é que chula. O que pasa é que non sei como movíades esa bici, tan pesada. Bueno, boas tardes a todos. Boas pernas había daquelas. Comíase outra cousa, non daquelas. Os caldos eran mellores, non? Os caldos eu creo que son os mismos. Os caldos galegos son extraordinarios. O sea que os viños máis o caldo. Máis o cocido. Pois, como está aquí o noso padriño Álvaro Pino, voulle ceder o micro. Ano pasado fixemos o mesmo con Xosé Manuel Abascal. Vainos un pouco presentar en sociedade un retrín cunha semblanza da súa carreira deportiva e da súa vida. Así que, Álvaro, imos ver un vídeo, se che parece, da tua trayectoria deportiva, cos comentarios en directo. Isto non se ve todos os días. A ver, así que podemos decir o de dentro vídeo. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Bueno, ese, aínda que non o parezca, ese era eu. Hai moita diferencia. Sabendes que aí teña pelo bastante e negro, ademais. Agora non teño e o pouco que teño blanco. Eso é a subida aos lagos de Covadonga. No ano... Este foi no ano 88, que gañan a etapa. Ese non é o ano que gañan a Volta a España. Pero sí que consiguen gañar aí nunha subida das míticas de sempre da Volta a España. E nada, foi un día dos importantes na miña carreira deportiva, o gañar a etapa reina da Volta a España, non? Eso é a chegada ao meu pobo, a Pontareas, despois de gañar a Volta a España. Bueno, pois como vendes, había moita xente, seguramente habrá aquí algunha sala dos que estaba de salí tamén, o cal aproveito para agradecervos tamén, porque había moitísima xente, e a verdade é que foi un día realmente extraordinario para min. Eso é o podio en Xerez da Fronteira, concretamente o último día. Aí estaba... Debería mirarse por aí o que agora é alcalde de Vigo, que era entón ministro de Transportes, que patrocinaban a Volta a España. Ese é o penúltimo día, creo recordar, chegando a... me parece que a Porto Santa María, que terminaba a etapa, ali cerca de Cádiz. Sí, esa etapa, sí, efectivamente. Ese é Robert Miller, o que levaba o maió ao blanco. No, este, que ven detrás miña aquí o maió de puntos, que era o maió da montaña, que foi o rival que tuve en máis directo, foi o que acabou segundo.
Páseme a contrarreloj nesa mesma Volta a España, foi o día que collín o maior de líder na etapa 11 concretamente en Valladolid. Aí conseguín facer cuarto, creo que na contrarreloj, e poñerme de líder. E desde aí, pois, este a contrarreloj final, a de Jerez de la Frontera. Aí mirades como o director deportivo entrou aí en dúas rodas. Dese a última raya que crucei, e que, bueno, que era sabedor de que gañaba a Volta a España e que gañen a etapa tamén, que gañen a última etapa a última contrarreloj. Salíamos do circuito de Fórmula 1 e de motos dali de Jerez da Frontera e terminaba no centro da cidade. E aí, pois, con meus compañeros todos que este triunfo evidentemente non era meu solo, senón eles foron unha parte importantísima e fundamental para que eu pudera gañar con todos os meus compañeiros. E aí está o que era entón ministro de Transportes e o alcalde de Jerez da Fronteira tamén. Isto xa é a miña faceta como director deportivo. Sabedes que cambio, non? Cambio de look. Eso é con Fernando Escartín nunha etapa do Tour de Francia. A semblanza de Álvaro Pino, un pontearén ilustre, histórico. Álvaro, pónteme por aquí, non te me vayas, Álvaro, que Paco Ferreira, o alcalde do Concello de Gondomar, como bo padriño, fillado, padriño, xa que está de padriño, vai entregar un obsequio a Álvaro Pino no centro, como ten que ser aí, para ese saúdo entre os dous. Sabe ben o alcalde onde o puxo, sabe, ten aí escondido. Álvaro Pino. Logo non te vayas, Álvaro, que te iba a recibir un agasallo, pero vas a dar a outro. Ademais, un que tamén pedalea forte, Pero antes, Paco Ferreira e Álvaro Pino, protagonistas neste momento, nesa homenaxe do Concello de Gondomar a un Pontearea. Quédateme por aquí, Álvaro, porque imos coa seguinte modalidade deportiva. Xa que estamos cun ciclista, pois nada, o duatlón. De nadar, que tal andamos, Álvaro? Eu moi mal. Mira, este sabe dar pedal e nadar. Imos co seguinte deporte. Ademais, é un dos ilustres dos últimos tempos. Duatlón, triatlón. De correr, que tal? Este pega ya todo. De correr no mal. Brais Misa García. O campeón de Gondomar, o cuarto no último mundial de duatlón en Avilés. O ano pasado, mellor deportista, imos ver se este ano redita, porque a verdade é que son títulos tras títulos. Álvaro, por favor, ten boa planta, este ten futuro. A foto aí de Brais Misa e Álvaro Pino. Voy a poñer entre os dous. A ver, Brais. Ti viches correr a Álvaro Pino ou ainda eras moi novo? Era moi novo. Pero agora vendo estes vídeos, que? Daba ben pedal, Daba moi ben. O que pasa é que agora non pesan as bicis como pesaban antes. Mira que tiña mérito, Sí, non, eso se pode ver aí fora. Bici de aluminio pesa o doble ou algo máis das que temos agora de fibra de carbono. A ver, Brais, di Álvaro que a natación vai floxiña. Ti velo para, ainda que sea de veteranos, pro duatlón, pro triatlón? Si, bueno, da forma que dá pedais, seguro que algún ainda lle mollaba a orella na actualidade. Álvaro, mira, agora antes non había nin triatlón nin duatlón, antes daba despedal e punto, non? Pero teño moitísimo mérito. Eu, os que fan duatlón e triatlón, a verdade que é un deporte, o ciclismo é verdade que é duro, pero o triatlón e o duatlón é durísimo, porque, bueno, pues, ao cambiar de
de modalidade dentro da mesma competición ten que ser, eu non probei nunca, pero ten que ser moi duro. Brais, mira, baste xa con máis ánimo, É para seguir. Sí. Pues nada, parabéns. E vémonos logo que estás nominado, vale? Grazas. Grazas, don Álvaro, vémonos agora. Seguimos con máis deportes. Agora, é o deporte, quero dicir un concello que non teña fútbol, o fútbol. Hai máis deportes, pero no fútbol tamén Gondomar ten o seu recunchiño. Xosé Manuel Chamorro, concelleiro de Vías e Obras, vai ser o que entregue os premios aos mellores do fútbol. Ademais, cunha das mellores canteiras de todo o Valmiñor, coas escolas de fútbol de Gondomar, e ademais con rapaces e con rapazas. Manuel, ponte para aquí, ti coñecelos todos, non, máis ou menos, telos localizados. Localizados. Bueno, pois vasme axudar, axudarme entonces a presentalos, a ver. Imos con eles, imos cos do fútbol, a ver. O primeiro, a primeira, Ana Román González. É boa? Sí, prometo. Promete esta rapaza, a ver. Imos fútbol, Ana Román González. A capitana do equipo, do seu equipo, do Gondomar de fútbol base. Seguimos con máis, Alejandro Gómez Otero, Lara Pérez Cameselle, Pablo Llamazares Hermida, que se me colaban os 4, pero vai nos presentar agora a continuación. Son os 4 que se me colaban, Ana Román, Lara Pérez Cameselle, Alejandro Gómez Otero, Pablo Llamazares Hermida. 2 rapazas e 2 rapaces, aquí hai paridade. E esas distincións pros 4. Lara Pérez Cameselle, do Erizana, unha rapaza que apunta a selección galega moi forte, Alejandro Gómez Otero e Pablo Llamazares, dos puntais do equipo do Gondomar de fútbol base. Aí está a foto dos mellores futbolistas, o futuro do fútbol en Gondomar. Rapaces e rapazas. Imos a empezar polas rapazas. Quen son mellores, as rapazas ou os rapaces? As rapazas. Poñedevos para diante, que vos vexan todos. Son altos, son altos. Estes, vos comedes máis da miña época, mira que medrades. Sí, non? A ver, por que che deu polo fútbol? Non sei, porque me gusta. Te gustaba, non? Claro. Que tal se te dá? Bueno, creo que bien, no sé, si estoy aquí por algo será. Mandas moito como capitana? Dicen que sí, que me paso demasiado en mandar. Vos coñecedela como capitana? Pregunto vos agora. Hilderra, ti non estes que aguantar, que ti estás aí no Erizana, ti xa pegaches o salto, non? Bueno, agora estou no Sárdoma de Vigo, pero sí. Con miras a selección galega e con miras a seguir subindo, non? Bueno, sí, este ano xa pasei o límite de idade, entón non podo xogar, pero si o ano pasado estuve en ca selección galega de fútbol praia e ca sub-18 e moi ben. Pero de fútbol praia daches ben? Sí, bueno, é distinto, pero divertido tamén. Estes pegan moitas patadas as rapazas ou non? Non, bueno. Se ben? Sí, eu creo que sí, non? Imos a preguntar, teño unha cara que poñendo, a ver. Pegades patadas as rapazas ou non? No. No. Estamos mirando con unha cara. Como capitana manda ou non manda, entón? Sí. Que tal xoga? Moi ben. Sí? Sí. No, decide nada, que vos poñen a andar. A ver, cales son os vosos obxectivos no mundo do fútbol? Os obxectivos, a que vos gustaría chegar, onde vos gustaría chegar? A jugar en el Atlético de Madrid. Atlético de Madrid. E ti? A seguir xogando. A seguir xogando, aí está. E o Atlético de Madrid por qué? Porque é mi equipo favorito. Sí? Claro. Non lle preguntei ás rapazas, a ver, e a vos, onde vos gustaría chegar agora que está tan de moda o fútbol feminino? Que o Barça aí nas semifinais da Champions, o Madrid que din que vai formar un equipo, tamén temos o Depor, o Celta nos anima. Bueno, eu espero disfrutar moitos anos máis e con iso confórmome. E ti? Lo mismo, vamos. E a seguir de capitana? A ver, si me dejan, pues seguiré. Deixádela. Sí, no, mira, telos aí, sí señora, Moitísimas grazas aos 4 e seguide con ese humor o Atlético de Madrid ou onde que irades. Chegade. Moitísimas grazas. Rocío Cambra, a conselleira de Benestar Social, vai ser a que entregue os premios ás dúas vindeiras modalidades deportivas. Xa estamos na 10ª modalidade deportiva, xa levamos 10, quedan xa menos,
pero temos que falar de dúas que van moito polo monte. Así que Rocío Cambra, concelleira de Benestar Social, vai ser a que nos acompañe para dúas disciplinas, sobre todo a primeira delas, que ten sorpresa, e imos logo a fondar. O canicross. Tan de modo canicross, ademais, por esta zona. Imos coa grande estrela do canicross femenino en Galicia. O bikejorking tamén, isto é como running o footing e demais. Non é outra que Noelia Piñeiro Pérez, que ten equipo tamén. Noelia, que nos acompañe Noelia Piñeiro Pérez. Aí ven Noelia, ademais, como non, ven acompañada, porque claro, este sí que é un tándem, e teñense que levar moi ben, Hola, Noelia. Esa foto y esa distinción a Noelia Piñeiro Pérez. A ver, ahí va. Ahí estamos. A distinción para Gala. Alter ego de Noelia. Que ben. Ainda non fala. Hola, Gala. Non di guau, sabe dicir guau? Hola, di... Non, está nerviosa, Está como rapaces, non, nerviosa. Nerviosa non estaba. Estaba nerviosa Noelia ou Gala? Eu non. Estábamos aí todas relajadas. Sí. Que significa? Que teña este recoñecemento tamén o canicross, que cada vez está collendo máis fama. Sí, é certo, é un deporte que cada vez está tendo máis auge. É moi fácil de realizar, en realidad, só non necesitas un can, necesitas estar ti en forma. E, bueno, como estás aí no monte, estás co teu can, é super motivante. Mira, propoñoche unha cousa. Logo contarnos, que teño un anaquiño aí, contarnos máis cousas de Gala, de como se coida, demais. Volves por aquí? Sí? Pois nun anaquiño sabemos máis cousas de Gala que a primeira cadena premiada na Gala do Concello de Gondomar. Ademais, a moita honra. Gala, hola. Hola, Gala. Nada, de momento non fai declaración. A ver se logo volvedes a ver se fala. Grazas, Noelia. Imos con máis. Rocío. Un minutiño que temos que seguir, que vamos... Aí marchabades? É preciosa Gala, Logo preguntámoslle máis cousas, que a verdade ten o seu mérito a ver que come, como adestra e demais. Pero aquí non hai cans, aquí o que hai son bicicletas, as bicicletas todo terreo. É a seguinte modalidade deportiva, o BTT, con dous apelidos, Salgueiro Troncoso, Ismael Salgueiro Troncoso, e xunto a el, Pablo Salgueiro Troncoso, os dous bikers de referencia na zona. Seguen dando guerra os bikers a BTT. Ese recoñecemento, 2 por 1, esta vai o 2 por 1, non? Home, se queda en familia, non? A foto, por favor. O 2 por 1, non? O 2 por 1. Ademais, aí seguimos en riba da bicicleta que non andamos baixados. Bueno, un ano destes tendrei que deixalo, porque senón... Iso cando será? Aquí hoxe ninguén se retira. Preguntábamos e tal, pero ninguén quere baixar da bicicleta. Cando teña así unha caída forte, o deixo. Pero as fiestas tamén, non? Por aí arriba. Por aquí é verdade que temos unha zona moi axeitada para este tipo de modalidade, impresionante. Hai algún obxectivo na vida que lle quede por cumplir a familia Salgueiro Troncos? A min, con tal de que poida seguir dando pedales, xa me chega. Hai que preguntarle a Álvaro Pino, o que se suba a unha BTT, preguntamos despois se lle gusta. Creo que xa ten andado por aí en algunha. Sí? Quería dicir que o plato que movía el e o que está naquela bici, se eu meto nunha de montaña, vamos, é que morro, xa, directamente. Se costa arriba peor, non? Impresionante.
Pues nada, aí está tamén para sacarse quen queira unha foto sair con esas bicicletas e para ese autógrafo, esa foto con Álvaro Pinoxe, o noso padriño. Gracias por todo e a seguir dando pedales. Gracias a vos. Gracias, Rocío. Pasamos a máis modalidades. Antonio Araújo, outro dos concelleiros do Concello de Gondomar, vai nos acompañar para as seguintes modalidades. Ademais, unha delas coñecida este ano a nivel español, é un dos equipos de referencia, o Vincios de tenis de mesa, porque tenis de mesa puxo tamén a Gondomar no mapa das competicións de elite de toda España. Antonio, moi boas, imos co tenis de mesa. Ponte por aquí que van vir os recoñecidos no tenis de mesa, comezando por unha das estrelas do A de Vincios, a Agrupación Deportiva Vincios, Simón Casal González. Simón, selección galega. Luisa Pintos Barreiro, gañadora do Aberto Internacional de Gondomar. Tamén Martín Pintos Barreiro. E xunto a eles, o hermanamento co Gondomar portugués, Celia da Conceição Valde Xesús. Os 4 do A de Vincios. Podemos aquí para a foto xa, para recibir esa distinción. Non están 4, están 3. 4, aquí veñen os 4 magníficos do tenis de mesa nesta gala do deporte do Concello de Gondomar. Un dos deportes de referencia de Gondomar, como ben dicíamos, no mapa do deporte español, do deporte mundial, co tenis de mesa Vincios, Gondomar Vincios. Un aplauso moi forte para eles. A ver, eu que quería preguntar quen é o que se na foto que tiña os rizos que chamaba a atención e que agora non os ten. Eras ti? Ai non. Non digo que aí na foto algún parecía que tiña o pelo máis longo. Eras ti? No. A ver, que supón para ti esta distinción? Ademais, o tenis de mesa tan de moda aquí en Gondomar. Sí. De moda. Está de moda. O de ir por aí por España, o de ir aí por a todas as competicións levando o nome de Gondomar, do Vincios, que supón? Mola. Mola un montón, non? Mola? Sí. Ademais, mira, ven aquí toda uniformada, Vincios, a banca, deporte galego. A verdade é que estades, é un soño feito realidade poder xogar a este nivel. O que? Un soño feito realidade poder xogar a este nivel e con viaxar e todo. Non. Non é un soño? Xa pensabas que ia chegar isto e punto? Non, pero nunca pensei en o que ia chegar. E a que aspiras a chegar? A nada. Non. A quedar así, a seguir xogando e a disfrutar. Eu xogo e o que pase, pasará. Sí. Que tal lle pega? Como? Que tal lle pega, digo? Son duros, de rivais? Sí. A ver, vamos a seguir aquí, por este lado. Son duros como rivais ou non? Sí, son. Sí? Sí. A ver, quen é o mellor dos 4? Podeste mollar? Todos xuntos. Todos xuntos? Pero Sí. 4 non podes xogar, o único xoga de 2 contra 2. Unha mesa de 4, como sería? Moi grande, pero non pode elixir entre ningún. Pero sois un equipo invencible, non? Sí. Hola. Hola. Boa noite. Boa noite. Iba a dicir que o hermanamento, non? O hermanamento. Gondomar, tanto Gondomar. Sí. Feliz aquí? Sí, moi feliz. En o Vincios trátante ben, se non tiramos as orellas a este. Moi ben. Sí. Cal é o teu soño? Porque claro, cando chegas Vincios, Gondomar, aí a carón da casa, Bueno, seguir disfrutando. e disfrutades, que é o importante. Sí. Con eso nos quedamos, que disfrutades co deporte, que é o máis bonito que dixestes hoxe. Moitísimas grazas. Sí, lo máis importante. Gracias. Pois son os 4 que disfrutan e que gozan do tenis de mesa. Un aplauso para os nosos campeóns do Vincios. Tiramos con arco. Temos un tiro con arco. Pois vamos alá. Hemos co tiro con arco. A ver a quen nos aparece aí co tiro con arco. Co Club Arco Serra de Gondomar, como un dos referentes non só na zona, senón en Galicia. E temos a dous campeonísimos, Rubén Rodríguez
Alleres, primeiro no Campeonato Galego Cadete de Bosque e Divisor, e xunto a él Sergio Alonso Peitieiros, tamén no Campeonato Galego Sub-14, un dos referentes. Do Club Arco Serra de Gondomar os dous, tanto Rubén como Sergio. Recibindo non trouxeron o arco, faltoulle o arco aí e as flechas. A próxima vez traedes o arco e as flechas. A foto de rigor, a foto de entrega, a foto como deportistas distinguidos nesta segunda gala do Concello de Gondomar. É moi elegante. Cando vas a tirar o arco tamén vas así de elegante. No. Fíjate, aí tienes o pano na cabeza. Sí, ahora xa non o levo. Iso, que pasou? Non sei, é máis cómodo así, levar o pelo así. Como Robin Hood, non? Sí. A ver, explícanos un pouco a diferenza, que eu vi estes días a diferenza entre o de bosque e o de visor, porque agora está moi de moda isto do bosque, non? Como é isto? Nos campeonatos de bosque se tira bichos, animais en 3D a diferentes distancias. Como mola iso, Mañán temos unha tirada. Sí, onde a tedes? En Coruña. Na Coruña? Pero pois que queiran ir a ver, por aquí non facedes ninguna desas. Sí, hai algunha. Digo, para avisar, o alcalde pombos aí na xenda municipal, Dentro de pouco o noso club vai facer unha tirada en Vincios. Dese de 3D? É como eso de 3D, entonces? A ver, que poñen aí? Son imaxes, animais de goma, como é? Poñen animais de goma con forma de bicho en 3D. Pero entón, se pasa alguén por aí e tirades un flechazo, que? Entón hai que pechar o monte ou que? No, está todo delimitado, porque senón sería un caos todo. Quen caza máis bichos deses de goma? Eu. Sí. En Galicia, o que máis bichos de goma caza, non? Hombre. É certo, caza moito. Home, supoño, el leva máis anos e ten visor. Amigo, que é iso do visor? A ver, estamos descubrindo hoxe aquí, a ver, que é iso do visor? É algo especial, costa moito? Pois o arco del non ten visor, e o meu ten... É como o McLaren de Alonso e os Ferrari, non? Mais ou menos. Sí, parecido. Comparación. Entón, o teu é un arco destes vos, non? Sí. Que bichos poñen, digo? Por curiosidade agora, que bichos? Pois cervos, conello... Xabarís non poñen, non? Que senón algún... Sí, tamén, non? A ver se dades algún de verdade, facedes un favor a algún. Pois nada, que sigades tirando un arco e apuntando ben. Moitísimas grazas aos dous e a seguir tirando o arco. Pasamos á 13ª modalidade. O alcalde de Nigrán, anda por aí don Juan Rodríguez, o alcalde de Nigrán, porque a ver se nos pode acompañar, porque queríamos tamén, aínda que os protagonistas non están, porque están nunha competición, falar dese irmanamento que hai entre Nigrán e Gondomar, sobre todo cun rapaz que vai aparecer en breve en pantallas, formado no Club Baloncesto Nigrán, e que a min contame, traballo en Santiago, contame que este rapaz, ali no Obradoiro está que a rompe. Baloncesto, os nominados, os mellores. Un deles, grande, estivo ano pasado con Nosco. Víctor Villadóniga Santos. El xogador do básquet Nigrán, agora no Obradoiro, como non, Bernabé Costas de Miranda, Berni Costas, o noso internacional, o noso paralímpico internacional, tamén que está xogando xe en Málaga. Os dous compartidos, os seus representantes, os seus familiares, por favor que acudan aquí para recibir tamén esas distincións no nome dos dous, porque a competición é a competición, por riba de todo. Juan Rodríguez, o alcalde de... Juan González, corrixo, Juan González, o alcalde de Nigrán, que vai facer entrega desas distincións. No nome dos ausentes, de Berni Costas e tamén de Víctor Villadóniga. E aí está, levando esa distinción, que lle chegará ben seguro esa foto aos seus fillos, a Berni e a Víctor. A ver, vexo o pai de Víctor en altura, sí. Alcalde, aí Nigrán, este rapaz que saiu do básquet Nigrán, tamén vai ter aí
ese trociño de gloria para Nigrán tamén. Entre Nigrán e Gondomar forman este rapaz que vai dar moito que falar. Bueno, era normal pasar por o Concello de Nigrán ao final é o que ocurre. Salud de Gondomar, de Nigrán... Non se nos enfada o alcalde, non? Non, o alcalde... Non, a praia ten que pasar por aí, non? Non por a playa, senón porque o alcalde de Gondomar sabe que tamén ten en Nigrán o seu concello, o sea que aquí estamos todos xuntos e ao final, mira, este rapaz empeza en un sitio, sigue en outro, e, bueno, sempre será un veciño do Valmiñor que é o que queremos realmente. Pois eu vou preguntar que tal lleva a vida a Víctor, que a min contame que anda espectacular, non? Que tal a vida ahora por Santiago, no Obradoiro, que agora xa é un equipo ACB? Bueno, la verdad es un cambio muy brusco porque acaba de cumplir 16 años aún y bueno, se le hizo duro al principio, pero bueno, ahora ya está bien metido en la simbiosis del club y participando bien en todas las modalidades que le piden. ¿Dónde puede llegar? ¿Dónde ve que puede llegar? Eso lo dirá el tiempo. Él por ilusión no es, sacrificio tiene mucho y bueno, quería aprovechar y dar una felicitación especial a su ex entrenadora, Nuria, del Nigrán, porque supo ver por él y luchó porque la progresión de él no se parara y bueno, fruto de eso es que el Obradoiro quiso probarlo el verano pasado y lo cogieron y bueno, y por lo que me transmiten también desde el Obradoiro que están contentos y muy encantados con él. Pues que siga así. Empezando, Víctor, voy a preguntar, que todos os anos ven Berni, ven o seu irmán. Sí, pero veñen os dous, a ver, quen se retira primeiro dos dous? Que non se queren retirar ningún do fútbol, nin outro do baloncesto, a ver. O primeiro que se retirou foi José. Estes anos está no equipo. Pero ainda quería darlle aí algún ano máis. Ainda fai aí algún piniño que me dixeron, ainda se escapa. Ainda escapa algo. Ainda vai algún día a entrenar, ainda vai. E Berni, a ver, que todos os anos... Berni, bueno, ese de momento está aí. Non é? E quere volver á selección e todo, non? Que sería o seu soño. Bueno, a ver, pero non creo que sae. Seguro que sí. Este ano non creo. Pero agora aparte teñen competición europea en Vigo e todo, así que... Sí, pero a ver. Ilusionado está, non? Ilusionado está, sí. Moitísimas grazas. Pois son os representantes, os pais de Víctor Villadóriga e tamén de Berni Costas. Que logo van a estar tamén nominados no eido de deportista, revelación deportista do ano no Concello de Gondomar. Imos con outro vídeo porque tamén este ano, aparte de deportistas, houbo eventos no Concello de Gondomar e un deles tivo moito que ver cun antorcha, cun facho que pasou por aquí. Imos facer un pequeno resumo.
Pois son as imaxes do compromiso do Concello de Gondomar co deporte, co facho olímpico. Un día no que faltaba unha persoa que nos vai acompañar para dar o seguinte premio. Temos Álvaro Pino de padriño, pero ben, podría ser a nosa madriña esta noite. Unha das mellores maratonianas españolas de todos os tempos. E de Gondomar, e acompáñanos, ademais facendo un esforzo grande. Hoxe, para recibir unha distinción, pero tamén para facer entrega dunha. Vanessa Veiga, que nos acompañe, por favor, Vanessa. E antes de nada, Vanessa, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Gracias. Muchas gracias a vosotros, especialmente a Nuria por invitarme y gracias a todos por estar aquí. Enhorabuena a todos los premiados. Pois vas a ter a honra de entregar os premios aos do atletismo, as futuras promesas. Xa verás que rapazas e que rapaces temos aquí en Gondomar, que non vas coñecer ti. Imos a ver quen son os este ano nominados no atletismo. Primeiramente, na categoría do atletismo, do Club Atletismo Femenino Celta, Nerea Perelló González. E moito yo con ela, campeona galega de probas combinadas. Gerai Gómez Vilar, terceiro nos 800 galegos, adestrado por Virgilio González do Lucus. Zecarías Fernández Arroyo, terceiro nos 500 metros, un dos mellores que apuntan a media distancia. Tamén Elena Costas Martín, con 17 anos, terceira de Galicia, 32 de España no cross. Os 4 este ano nominados. Vanessa, teñen boa pinta, Vanessa. O atletismo, que é a 14ª modalidade deportiva que ten esta noite de recoñecemento nesta segunda gala do deporte do Concello de Gondomar. Ainda nos quedan dúas modalidades máis por premiar, pero antes a foto destes 4 rapaces cunha grandísima do maratón. Poñetemos un pouco para diante, que buscalle mellor a foto e a luz. Aí están Vanessa Veiga con estes 4 rapaces que apuntan algún deles a mellor a ser como él. Nerea, apuntando a grandes cousas, ademais cun grandísimo adestrador que tes, non? Poderlle dar as grazas. Anda por aí, xa chegou? No, Puido vir? Lamento no haber podido venir, pero mis compañeros tenían competición y decidió quedarse. David Gómez, outro grande do atletismo galego que te está entrenando. Que tal a evolución con él? Muy buena, sí, es muy buen entrenador. A que contas chegar? Cal é o teu objetivo, a tua meta? Non che vou dicir que a nivel de Vanessa Veiga, pero claro, ao mellor vendo referentes así, todo é posible, non? Bueno, por ahora disfrutar y ya está. E a seguir traballando e entrenando, ainda que sea duro, non? Sí, bueno. Pois a seguir así. Gerai, a ver. Un home estades aquí, Gerai e Zecarías, ti dos 800 metros, aí contas que esa vai ser a tua distancia para sempre? Non. Evolucionar? Eu penso que mellor os 1500 ou un pouco máis, quizás. Ti marchache, non? Que estás agora no Lucus, non? Correndo no Lucus. Ese cambio que supuxo? Bueno, para formar equipo con varios que montou ali o Lucus, e bueno, foi un cambio bo, porque gracias a iso pois conseguimos campeonatos, pero bueno, gracias tamén ao Valmiñor polo apoio de todos os anos e por formarme ali. Estás nos 800. Zecarías corre nos 500 ben? A ver, imos preguntar. Estás nos 500, son dos grandes de Galicia. A ver, como é de correr os 500 metros? Bueno, pues bien. Vas avanzando pouco a pouco, non? Sí, bueno, ahora ya corro hasta 600. ¿Hasta 600? Cuidado, cuidado. Dentro de pouco prepárate. ¿Qué te pasa, Bueno, eso espero. Eso. Unha curiosidade non por meter. O dos pelo molesta ou como se fai nas competicións? Porque aquí veñen co pelo moi arranxadiño, como se fai para cuidado? Pues mira, es que voy tan rápido que ni me toca la cara. Pero bueno, no. Por diadema, pues algo con a coleta ou tal. Eu vou preguntar despois as rapazas como fan con iso, pero ti, entón, e para mantelo digo, porque claro, ti suarás, non? Para suar, como se mantén?
Pues pica un pouco a veces, pero... Vas rascando durante a carreira cando pica ou como? Que va, no, tampouco molesta tanto, en realidad. E se vas tan rápido na tua carreira, a que vas chegar tan rápido? A ver, cal sería o teu soño? Pues colarme en alguna final olímpica y... Bueno, que... Pregunta a Vanessa, mira, que estivo na... Despois preguntaría polos Xogos Olímpicos, que ten que ser a leche, Sí, yo creo que sí. Este chaval promete. Becarías, quédanos, Elena. Dime que eres unha das máis tímidas, máis cometidas, pero cando saes a pista que... Esta corre, non? Esta... Ui, se di aquí, se di... Sí, bueno. Cale tamén o teu soño. A ver, Becarías quere ir aos Xogos Olímpicos. Quero acompañar, que sodes máis ou menos un pouco... Non sei se sodes un pouco maior un que outro. Sí, bueno, mi sueño no tengo un objetivo marcado, simplemente poco a poco seguir entrenando y lo que salga. Cale un pouco a tua atleta de referencia. Quen che gustaría parecer? Ademais, aquí no Valmiñor, que sempre tan boa canteirou. Sí, bueno, a ver, no tengo exactamente un atleta, pero Solange Pereira, por ejemplo, es una gran atleta y sobre todo en 1500 es muy buena. Solange Pereira, a tua... A seguir, non? Sí. Perfecto, a ver, e preguntaba antes polo do pelo. A ver, como facedes co pelo para correr? Coleta, tal, pica, por non vos pica? Porque se quería ti que lle pica, a vos? Sí, bueno, unas trenzas y una coleta y yo así. E aguántase ben, non? Pero ti terías un pelo como del, aguantaríalo? No, no creo. Vas a ser único, eh? Sí, por supuesto, yo siempre soy. Aí estamos. Grazas aos 4. E a seguir correndo, eh? É rápido. Gracias, Vanessa. Falemos agora. Voltará connosco Vanessa. Modalidade 15ª. Imos chamar a un dos grandes especialistas do mundo do motor da provincia de Pontevedra, tamén de Galicia, como Antonio Soto, que nos vai a acompañar para entregar os premios aos máis destacados do mundo do motor. Antonio Soto, que xa nos acompaña para poder distinguir os mellores do automobilismo, que van a ser os seguintes. O rei, dime, das carrilanas ou da inercia, como se chama agora mesmo. Hugo González Lameiro. Alberto Meira, que hoxe non está, que está en Noia correndo, campeón galego. Tamén Esteban Pérez Iglesias, un dos referentes do Rally Mix, e xunto a él Ezequiel Salgueiro Simoes, o seu copiloto, que non sabemos se chegou ou non chegou xa da súa experiencia ali por Noia, que nos vai contar. Antonio, apúntame ben estes nomes, sobre todo este. Este vai nos contar unha historia, bueno, deixar para o final. Ainda con mono, así, recén chegado da obra. Pois aí están os mellores, a foto. Bueno, pois tardamos ya de Alberto Meira. Damos o traslado cando recunque de Noia, do Rally de Noia, onde está participando Alberto Meira. Aí están os que hoxe están connosco. Hugo González Lameiro, Esteban Pérez Iglesias e Ezequiel Salgueiro Simoes. A ver, vou empezar polo recén chegado, que ainda nos ven con mono de traballo. A ver, vennos con mono de traballo. Que pasou? Sí, non traemos a outra sefena. Nada, tuvemos... Noia, que pasou en Noia? Percance ca caixa de cambios que nos rompeu pola mañán. Estaban os mecánicos de día libre, non pola tarde? Sí, pola tarde estaban ca siesta. E Meira, que tal iba? Que tal o bicho? Bueno, mirei no pouco. Algo seguín os tempos e estaba dando guerra. Pasa que, bueno... Moita xente, non había, non? Sí, había ali unha zona moi espectacular con saltos e había moitísima xente. Sí, quédanos por facer un rally por aquí, por Gondomar, eh? Verdad que sí, hai que meter... Está a caer, eh? Foi unha pena a anulación deste rally que vamos a ter aquí en Vigo, pero bueno... Tranquilo, que algo se fará. Esperemos que non. Como non fuches co piloto, home? O piloto só utilizas para Rally Mix. A ver, como é iso? Déixalo ir, cédelo. Isto é unha cesión, como no fútbol, non? Nada, este embárcame. Sí, embarcoume. Pero é unha cesión con opción de compra ou non? Nada, puseno en alquiler para este rally, para quitar uns euros para próximas carreiras. Pero o próximo va del xuntos, non? Sí, na próxima carreira que haya en Rally Mix contamos. E onde vas? Onde vas a próxima? Pensamos salir ahora a León, e a seguinte a Gudiña, e seguir aquí no Campeonato Gallego. E a tentar, se non gañalo, polo menos estar aí entre os mellores? Inténtase, sí. Vou presentar a este rapaz. A ver, hola, Hugo. Hola. A ver,
Pois vos sabedes o que é a inercia? A mí dicíamos da inercia, o da inercia, da inercia. A ver, contanos o que é da inercia, porque eu sabía das carrilanas famosas, pero isto non son carrilanas, non. A ver, contanos, que é isto? Que fas ti? Vamos, o comodín, pedimos o comodín, que se saben o que é, contanos como é. A ver, como é, a ver. Nada, inercia é só dio a palabra, por inercia. Sí. Costa abaixo. Casi para arriba, mellor, non? Sí. Sí. Arriba. Abajo. Corre moito este rapaz. Visto alguna vez? Sí, alguna vez sí. Vai. Tivestes que apartar, non? Cando viña costa abaixo. Que vou? Sí, hai que apartar. Sí. Vai moi loco. A ver, entón ti tes un coche. A ver, vamos poñarnos aquí. Así, ti postei no coche, tiraste costa abaixo, non? Sí. Que velocidade colles? Ti me diches alguna vez? Me diron alguna vez a velocidade? No. Pero ti mandas a apartar a xente, vas con casco, mandas a apartar a xente e todo. O coche está chulo, non? Sí. Coche, a ver, contanos un pouco como é o coche. Grandes, pequenas. Está chulo o coche. Vos atrevedes vos a tirar nun coche de como se tira Hugo? Casi que no. No. Entón eres un valiente, Tinche que es un valiente. Uns que fan rally mix, que se meten por todo o tipo de terras, entonces tens que estar contento por iso, E un día, sabes o que é o do Marisquiño de Vigo? Calquer día vamos aí xa facendo aí unha exhibición. A ver, sei que vai facer. Hugo, que é o mellor. Oi, teño ganas de verte un día tirándote. Grazas, Hugo. Aí están os mellores. Antonio, xa que estamos con Antonio Soto, explícanos un pouco o da inercia de Hugo. Se viche unha vez aquí a Hugo, porque este rapaz ten unha pinta tremenda, contanos. Sí, bueno, eu tuve a sorte de que fun unha carreira que se facía en Fornelos o ano pasado e era a primeira carreira del. Entón digo que tiven a sorte porque eu vin ali tan pequeniño dentro daquele artefacto que lle preparou con tan mimo pai, non? E eu incluso decía, como ese tan cativo se ve a tirar porque Fornelos é empinado, temos que decir que aquela era un circuito moi empinado. E fixo espectacular. E hasta aí chegou onde chegou. E os deportes de inercia eran as carrilanas de toda a vida, pero que agora está tendo moito pulo. Faltalle, por exemplo, aquí hai no Concello de Nigrán hai algunha por Camos. Aquí o alcalde tamén ten que facer algo en Gondomar, porque hai unha federación de deporte de inercia e é un deporte que, bueno, non é moi caro porque non leva motor, polo tanto é fácil de practicar. Así empezaron os do bobsleigh, que foron... Claro. Por certo, temos que, xa que un dos nominados era Alberto Meira, por non tuvo sorte en Noia, quedou segundo, non dá podido co de Coruña con Víctor Senra, pero temos que seguir tendo fe no de Vincios que a ver se gana este ano. Gracias. Gracias, Antonio, por acompañarnos por esta lección da inercia e de Hugo. Apunten ese nombre. E quédanos unha última modalidade deportiva. Ángel Rodal, o alcalde de Baiona, se nos pode acompañar para entregar as distincións os premiados noutro deporte que ten moita regame, o patinaxe artístico, que é a 16ª modalidade deportiva, última a nivel de modalidades deportivas que se vai facer hoxe entrega aquí nesta gala do Concello de Gondomar. Imos con eles, co patinaxe artístico. Comezando por Joel Ribeiro Díaz, subcampeón galego, Copa Deputación, un dos mellores de Galicia. Xunto a él, Xosé Alonso Cruz, subcampeón de España, outro que hai que ter moi en conta. E ademais, Iria Boullosa Zarraquiños, 7ª de España juvenil. Aquí hai canteira. Vendo aquí a todos os que nos acompañan, aquí sí que hai canteira. Joel Ribeiro, Xosé Alonso Cruz, Iria Boullosa Zarraquiños. Primeiro Joel, que recibe, grande Joel. Xosé Alonso Cruz, 14 anos que ten o deportista do Club Artístico Patinaxe de Gondomar. Aí está, un poquinho para diante. Aquí temos a Tamarca, aquí para a foto, a marca da foto, a marca dos mellores do patinaxe artístico que imos coñecer agora. Vou empezar por Iria, que é a maior. É a maior. Tendo a estes rapaces aí, ti cando ves patinar, dis, eu cando era pequena, tamén, que toliña estaba, non? Facendo o que fan eles, non? Pois sí, sí. Iria, que tal a temporada? Que tal vai o ano? E que tal a patinaxe? Pues por ahora bien. Sí, aún queda mucho. Pero contame que tedes unhas miras altísimas, non? Que estades aí chamando a grandes cousas. Sí,
Aún vamos en septiembre al Mundial. Eso é histórico, ¿eh? Que histórico. Son esas primeras en Galicia, ¿no? Sí. Gondomar, primeras no Mundial. Que significa eso? Que eso é tremendo. Pues sí. Mete un pouco de respecto ir ao Mundial. Sí, nunca pensé que llegásemos a eso. Podemos levar estes dous ou non? Sí, sí, pueden venir. A ver, ti queres ir ao Mundial tamén? Eu non, por agora non. Pero podía ir, en breve irás, non? Aos 18. Pero ti non tes 18 e vas, ou como? A ver. ¿Qué? Tes 18 xa? Este año cumple. ¿No ves? Apurou, pero os 18 te ibas a ir seguro, non? É o teu soño, porque en Galicia estás arrasando, non? Sí, é o meu soño. E que tal este ano? Que tal se che dá a patinaxe? Supoño que ven. Home, se te nominan e se gañas un premio, supoño que ven. Gústache para levar. Que? Te gusta o premio, digo? Te gustou a distinción? Sí. E este que? A ver, preséntanos. Este que tamén patina moi ben? Sí. A ver, hola. Hola. Ti patinas ben, a ver, vamos. Oye, ti patinas ben, non? Bueno. Que se tiraba Hugo por Carrilanas, ti cantos anos tes agora mesmo? 9. 9, como Hugo, non? Sodes aí, vades ao cole xuntos? Sí, sodes da clase. Hugo, aquí tes outro da clase. Entón, un patinando e outro tirándose cas carrilanas, non? Sí. Pero sodes amigos, ao final. Xuntos. E de patinar, que tal? A ver, que tal? Ben. Vas a ser como Iria, vas... Buah, como mola ir ao Mundial, non? Non sei. Pero vas a preguntar a ela. Teria que traer algo do Mundial a eles, Encárgalle algo, Queredes que vos traia? Non sei. Unhas fotos, non? Sí. A seguir patinando moito, Vale. A seguir xogando no cole, que iso é importante. Grazas. Pois son os mellores da patinaxe. Imos facer un pequeno impás porque vamos a ter aquí unha actuación falando de patinaxe, falando de acrobacias. O Club Flick Flack vainos facer unha pequena demostración. Vamos a necesitar un pequeno tempo para que saquen as colchonetas, para que se preparen. Aí andan xa entre bastidores. Non van a poñer colchonetas? Vale. Dime que non van a poñer colchonetas. Entón, deixámoslle vía libre, deixámoslle escenario libre. Os do Club Flick Flack. Preparados, listos, xa. ¡Qué grandes! Do Club Flick Flack, un baile espectacular o que nos acaban de ofrecer nesta segunda gala do deporte de Gondomar. Imos entrar xa un pouco na zona de hai candidatos, hai un gañador. Antes diso, Carlos Font, o diputado provincial
de Pontevedra vai nos dirixir unhas palabras e vai nos tamén acompañar para anunciar os seguintes premiados e os segundes galardóns. Don Carlos, que xa nos acompaña neste escenario do Auditorio Lois Tobío de Gondomar. Bueno, buenas tardes a todos. Alcalde, miembros de la Corporación de Gondomar, alcalde de Bayona, alcalde de Nigrán, Álvaro Pino y público, señoras y señores. En primer lugar, permítanme una licencia personal y es para mí un placer estar en esta gala del deporte por un motivo personal y es que es mi primer acto en Gondomar y Francisco Ferreira, Paco Ferreira, es amigo mío desde hace muchísimos años y en ese sentido la verdad es que cuando salió elegido alcalde llevé una satisfacción inmensa que ya hace años pronosticaba y se lo había dicho a él. Y bueno, la verdad es que es un placer y un honor estar en un acto oficial aquí. En segundo lugar, quiero trasladarles a todos el saludo de Carmela Silva, presidenta de la Diputación, y también de Abel Caballero, alcalde de Vigo, que podíamos ver en esas imágenes entregando en aquellos lejanos años, hace 31 años, el trofeo de la Vuelta Ciclista a España a Álvaro Pino. Yo, la verdad, tengo una inmensa satisfacción de estar aquí. Felicito al alcalde y felicito al Concello de Gondomar por esta magnífica gala del deporte. Las galas del deporte son un magnífico escaparate para poner en valor todo lo que es el deporte en general de una villa, como en este caso de Gondomar, y por lo tanto tiene un inmenso valor el que ya este evento esté en su segunda edición. Nosotros desde la Diputación, que siempre se hace mención a la involucración que debemos de tener las administraciones en el deporte, debo de trasladar aquí en nombre de la presidenta que es uno de nuestros ejes básicos en la actuación política. Como decía Nuria, la concejala, es un conjunto de valores, es una forma de vivir, es un estilo de vida, porque agrupa muchísimos valores. Y no podía ser menos que nosotros desde la Diputación estuviésemos involucrados firmemente en la extensión y en fomentar el deporte. En ese sentido lo queremos hacer y lo estamos haciendo de una forma consensuada con ayuntamientos, con clubs y nuestras ayudas, nuestras subvenciones que tratan de ser igualitarias y que tratan de ser justas para todos, van desde los deportes individuales a los colectivos, a los clubs y a todos los que suponen el entramado de lo que es el deporte en su conjunto. Y esta apuesta, como hay que materializarla, pues es cierto que lo hemos hecho y en el presupuesto de este año se destinan ni más ni menos que 4,4 millones de euros al conjunto del deporte, que es ni más ni menos que un 47% más que en el año anterior. Por lo tanto, creo que en esa tarea, en esa labor que hacemos con los ayuntamientos y con los clubs, estamos ciertamente apostando muy fuerte. Y en ese sentido vamos a continuar. Hace unos días presentábamos desde la Diputación el Plan Estratégico de Deportes, que es el instrumento que nos tiene que servir para llegar a todo el conjunto de la provincia, desde aquella especialidad más individual a los grandes clubs, pero de cara, como decía al principio, a fomentar el deporte. También estamos en otras actuaciones, como puede ser la reparación y mantenimiento de los campos de fútbol, tanto de hierba sintética como de hierba natural, por el deterioro que han sufrido. En conjunto y en resumen, estamos intentando hacer desde la Diputación, desde el nuevo Gobierno de la Diputación, lo máximo posible por ayudar al deporte, siendo los ayuntamientos y siendo los clubs los grandes protagonistas. Yo quiero concluir como empezaba, felicitando por esta gala del deporte. Una gala del deporte que además cuenta con un padrino excepcional como Álvaro Pino. Yo me reconozco un poco mitómano y en ese sentido la verdad es que uno siente admiración por los grandes deportistas que hemos tenido en Galicia, por los grandes deportistas que hemos tenido en España, pero Álvaro Pino fue de los grandes. Veíamos esas imágenes de televisión que yo las recuerdo perfectamente cuando fue el ganador de la Vuelta Ciclista a España, y creo que en ese conjunto de valores y en ese estilo de vida que decía Nuria, la concejala de deportes, y que representa el conjunto de los deportes, Álvaro Pino ha sido uno de los grandes y, por lo tanto, termino, ya digo, como empezaba, felicitando al alcalde, felicitando a mi amigo Paco Ferreira por lo bien que lo está haciendo,
por lo bien que se está llevando desde el Ayuntamiento de Gondomar en su conjunto, pero especialmente en el tema del deporte, y esta gala es el mejor exponente. Felicito a los galardonados, a los premiados, pero también, como decía Nuria o alguien anteriormente, a los que no están, a los que día a día se esfuerzan por hacer del deporte su vida, lo consiguen y tienen muchísimo mérito, pero también a los que les entrenan, a los familiares, a los clubs, en ese trabajo que se hace todos los días, que es un trabajo a veces que pasa desapercibido, pero que es muy importante para que al final aquí los protagonistas estén, nos den triunfos y alegrías, y desde luego felicitar al Concello de Gondomar por el alto nivel de deportistas que hemos ido comprobando a lo largo de esta gala. Tiene mucho mérito, animo a que se continúe por ese camino, y en ese sentido, reiterando ese saludo de Carmela Silva y de Abel Caballero, todo nuestro compromiso con el deporte, todo nuestro compromiso con los valores que significa, lo haremos lo mejor posible para que en la tercera, cuarta y quinta gala todavía el nivel deportivo sea mucho mayor, que seguro que lo será. Muchísimas gracias y felicidades. Carlos López Font, que nos vai a acompañar para saber quen son os vindeiros gañadores. Non me abro sobre que hai que crear unha incerteza. Ese estaba empechado, non? Está ben pechado. Primeiro que mellor evento deportivo. Pois imos ver quen son os que aspiran ao mellor evento deportivo. Primeiramente, primeiro candidato, 16ª edición Memorial Manuel Barros, primeiro endurro Serra do Galiñeiro, a segunda e a terceira opción, quinta carreira máster Concello de Gondomar, atletismo, enduro e xunto a eles esa carreira máster de ciclismo, Concello de Gondomar, os tres que aspiran. Don Carlos, pode vostede abrir? Antes, suben aquí os protagonistas. Suben os protagonistas para colocarse aquí. Os representantes do Memorial Manuel Barros, do Endurro Serra do Galiñeiro e da carreira máster Concello de Gondomar. A ver. Colocados aquí, ponemos na fila, na liña. Pode dar vostede lectura. O xurado da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor evento deportivo SESA 16 Memorial Barros. Pois a edición do Memorial Barros, o xurado, que estaba composto por Xosé Antón Fernández González, Loles Vilalonso, Ramón Magariños Duro, Nuria Gómez Domínguez, Xosé Manuel Chamorro González. Tamén a distinción a carreira máster e tamén o enduro Serra do Galiñeiro. Un xurado baixo a presidencia de Nuria Lameiro Valverde, concelleira de Deportes, e asistida polo secretario Luis Carballo Moure. Aí están os nominados e o gañador dese trofeo do Memorial Barros, a 16ª edición. Moitísimas grazas, don Carlos. Imos polo seguinte. Seguinte categoría. A ver, temos a seguinte categoría. Van nos ter outro sobre. Ese xa está, o Memorial Barros. A seguinte categoría, que vai ser o mellor clube deportivo. O mellor clube deportivo, Clube de Patinaxe Artística Gondomar. Por aquí se pasaron algúns dos seus representantes. A Sociedade Atlética Valmiñor, unha das mellores canteiras atléticas de toda Galicia. E xunto a eles, o Clube de Tenis Gondomar, que aquí tenemos tamén as súas futuras estrelas. Por favor, os representantes das tres entidades que se persoen son candidatos, teñen xa merecidos tres o premios, só un vai ser o elixido. Xa se colocan os tres representantes. Don Carlos, hora de abrir o sobre. Nin trampa nin cartón, que é un sobre. O xurado da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor clube deportivo SESA Clube Patinaxe Artístico Gondomar.
recibe ese premio, ademais o clube que vai estar, como ben nos dicía Iria, representando no Mundial a Galicia, primeira vez que un equipo galego vai aí a ese Mundial. O club de tenis que tamén recibe o club de tenis Gondomar e, como non, o Valmiñor de atletismo. Os tres teñen ben merecido ese recoñecemento. E a foto de familia con don Carlos Font. Moitísimas grazas e parabéns. Seguimos co seguinte, que vai ser o do patrocinio e colaborador co deporte. A seguinte entrega que se vai facer por parte de don Carlos Font. E os nominados son patrocinio e colaboración do deporte. Xa poden ir achegándose a Aguasana, a primeira entidade nominada nesta noite. Rodosa. Aguasana, Rodosa, imos ver quen é a terceira. Rosquillas Cristaleiro de Gondomar. Son as tres entidades nominadas para este premio, para esta distinción. Pues temos dos representantes. Don Carlos, proceda. Y no nos estamos equivocando como en los Óscar, ¿eh? O xurado da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao patrocinio e colaborador co deporte Sesa Aguasana. Pois o reconhecemento a Aguasana polo seu apoio ao deporte do Concello de Gondomar. E aí está esa foto de familia tamén dos premiados do mellor patrocinio. Don Carlos, moitísimas grazas por acompañarnos. Vainos acompañar xa a continuación, que imos entrar nos premios individuais. Paco Ferreira, o alcalde de Gondomar, que vai dicir unhas palabras porque tamén entramos na hora da verdade, na hora dos mellores. A continuación virá a trayectoria deportiva, pero antes, xa que vai facer entrega Paco Ferreira dos seguintes premios, xa solicitamos a súa presenza para que tamén dé as súas verbas pertinentes deste acto e do que lle está parecendo tamén. Moi boas tardes, veciños, veciñas, deportistas, autoridades. Quero agradecer, en primeiro lugar, a presenza aquí do diputado provincial Carlos López Font, en representación da Diputación de Pontevedra, da súa presidenta Carmela Silva, que, como sabedes, hoxe está cos actos da Reconquista en Vigo. Por iso é un motivo que non pode estar aquí. Tamén quero agradecer a Carlos López Font doblemente, porque tamén representa o Concello de Vigo, en nome do alcalde Abel Caballero, como concelleiro e voceiro do Goberno Municipal de Vigo. O alcalde de Nigrán, Juan González, un mestre, un deportista nato, logo veredes ademais do que falo, como non a Roal, a Ángel Roal, o alcalde de Bayona. Por lo tanto, é un orgullo para nós que a representación do Valmiñor este aquí hoxe a través dos seus alcaldes. A Diputación que este aquí tamén representada, porque forma un puntal e un baluarte para o deporte provincial. Temos a sorte de ter unha Diputación que, como antes decía o seu deputado, aposta polo deporte e aumenta ano a ano o seu orzamento. Nos aquí, sí que é certo, Carlos, amigo, eso notámolo. Notamos as melloras, notamos as inversións que a Diputación fai e a colaboración que nos presta do pabillón de deportivo, das instalacións deportivas, da colaboración que cada evento sempre atopamos de vos. Por lo tanto, moitas gracias de verdade, e sei que vades a facer e seguiredes facendo esforzos non só pro deporte, sino pro Concello de Gondomar. Moitas gracias de verdade. Vou rematando. Non teño moito que decir, todo se dixo. Apostar polo deporte é unha obviedade, hai que facelo. Toda aquela administración que de alguna maneira invirta €1 en deporte,
está aforrando 5 euros en saúde. O deporte é todo. O deporte é compañerismo. O deporte é unha rivalidade sana. O deporte é o que nos une, ademais, en un espacio tan concreto e xeográfico como pode ser un concello. Eu, como deportista, que son tamén, inda que algúns pensen que non, pero o fun, seguirei sendo deportista sempre. E aquí hai moita xente que fai deporte. E que vai cambiando, ademais, de modalidade según vai avanzando e vai pasando o tempo. Para min é un día moi especial. Xa o ano pasado decía en esta primeira gala, me refiero ao do ano pasado, que era un reto cumplido. Eu non entendía como o Concello de Gondomar ou como un concello non pode ter un día dedicado para recoñecer e para galardonar aos seus deportistas, sexan de élite, sexan profesionais ou sean simplemente aficionados. O deporte debe ser recoñecido ano a ano, non só por os éxitos obtidos, senón para manter e para facer que o deporte sexa unha continuidade do tempo. Tamén algúns nos facían crítica dicindo para que unha gala do deporte todos os anos, se total non hai deportistas. Non coincido con eles. Hai deportistas todos os anos e hai deportistas que deben ser recoñecidos todos os anos para que sigan mantendo esa llama do deporte. Estou aquí, estou feliz. É duns actos que máis me gustan. A verdade, ver tanta xente do Concello de Gondomar, dos concellos limítrofes, mirar aquí aos seus alcaldes, dos concellos do Valmiñor, sin facer distincións de cores, pasando de todo eso, e simplemente que estemos unidos en torno a un día tan importante como este, é das cousas que te fai permanecer da política e querer seguir sendo político moitos anos. Non vos quero quitar máis tempo. Moitas grazas. Gracias a todos os deportistas que estades aí, os pais, as nais. Gracias a todos e gracias sobre todo por confiar en min, por confiar do Concello, por confiar sobre todo en unha concelleira que temos, que é Nuria Lameiro, que verdadeiramente é a persoa propulsora do deporte en Gondomar, que lle dedica 24 horas, que estaba fai unha hora aquí movendo sillas, colocando colchonetas e reservando espacios, que se ducha en 15 minutos e que aparece aquí pois dando unhas verbas para todos. Esa é a política local, Nuria, e eso, traballar arreo 24 horas polo deporte, por os veciños e por todos. Moitas gracias, porque un ano máis teño que decirche que con concelleiras como a ti calquera é alcalde. Gracias. Gracias, Nuria. Pois vai nos acompañar de aquí ao final tamén Paco Ferreira, que imos ir coa seguinte distinción, a vindir a vexer a trayectoria deportiva, que é mellor que o noso padriño Álvaro Pino, que tamén nos acompañe xunto con Paco Ferreira para saber quen é o mellor na trayectoria deportiva. Antes imos, non mo abra, alcalde, non mo abra. Deixamoslle a venir a don Álvaro Pino os dous, entre os dous, se nos van a quedar aquí. Vanessa Veiga Comesaña, a primeira nominada. Enrique Eduardo Fernández Rodríguez, segue dando aí a raqueta co tenis de mesa. Duro. E Marta Fernández Otero, outra das nosas atletas. Que aquí nos van, Vanessa, sube. E tamén don Enrique, Marta que non nos pode acompañar, está aí a carón do seu marido, de Alberto Meira. Tenis de mesa e atletismo unidos. Álvaro Pino, mira que trayectoria deportiva. Unha olímpica e un home que, vamos, ten un mérito tremendo. Álvaro. O xurado da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unha unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio a mellor trayectoria deportiva, sexa Vanessa Veiga Comesaña. O reconocimiento tamén a Enrique Eduardo Fernández Rodríguez, non está Marta Fernández Otero, gardamos esa distinción. Paco Álvaro, a foto de familia, porque unha das fotos máis fermosas de todos serán as lendas do deporte. Non me resisto, Vanessa, don Enrique.
Don Enrique, non se me vaya, non se me vaya, non se me vaya. 75 anos, aí dándolle duro. Cal é o seu segredo? 79, perdón. 79? Ui, quedei me corto. Vanessa, 79. Bueno, o segredo é máis. Como da pizza non, o da masa non é. A ver, en cal é o segredo? El secreto es amar al deporte, practicarlo y pase lo que pase, seguir. Y recomiendo sobre todo a la gente más joven, me refiero a los desde 60 años para arriba, que lo sigan practicando, por lo menos el de esta mesa no tiene límite. Deixen un pouco para adiante, porque mire, temos aí a rapaciños de 9 anos. Levalle vostede 70. Cando os ve aí, en os seus tempos que non había estas cousas, que lles diría, que lle pasa pola cabeza? A esa edad no se le puede decir mucho, solo que sigan practicando y que el deporte ayuda en muchas cosas, sobre todo para estudiar, y ayuda en casa. Oxe, levo feitas varias preguntas. A ver, cando se retira un, cando se retira outro? Vostede cando non se retira? Vostede nunca se vai a retirar? No. Aí está, ese é o titular da noite. Nunca se retirará. Nunca. E deses que din, morrerei coa raqueta de tenis de mesa na man. Con las botas puestas y la raqueta en la mano. Así me gusta. Moitísimas grazas e parabéns. Vanessa, con exemplos así dan ganas de seguir. Eso é un modelo. La verdad que como mínimo hay que seguir pues otros muchos años para seguir y estar en forma como esta gente, ¿no? Que para mí son un ejemplo y yo creo que no, de verdad, yo os animo a todos a seguir trabajando, sobre todo a los pequeñitos, a todos los niños que estáis aquí, a los que están fuera, a los que serán premiados otros años, a que nunca pierdan la ilusión, a que trabajen, que se esfuercen. Al final el deporte es una escuela de valores y, como habéis dicho antes, esto os va a ayudar en el futuro a muchísimas cosas. Con trabajo, con esfuerzo, con disciplina, se puede llegar muy lejos y de verdad aquí tenéis ejemplo de ello, ¿no? Que hay que aprovechar lo que tenemos en casa, hay que valorarlo y sobre todo hay que seguir trabajando. Yo os animo a que sigáis trabajando. Paco, como bien has dicho, creo que no puedes tener mejor concejala de deportes. Y Nuria, para lo que necesites, aquí nos tienes. Sigue trabajando fuerte, sé que lo harás, tienes fondo. Y nada, muchas gracias a todos por esto. Moitas gracias. Eu quero aproveitar, Vanessa, en que este fora de guión. Bueno, o de Nuria coincidimos plenamente, aparte que unha compañeira túa de deporte de moitos anos, Nuria fixo atletismo e conseguiu ademais un campeonato de España, non? Pero quero facer un antes e un despois, porque sabes, eu particularmente non te coñecía. É a primeira vez que te vexo persoalmente e que falo contigo. Sin embargo, sí que é certo que teño oído falar moito de ti, non? Vanessa Veiga, olímpica en Londres, campeonatos de España, unha rapaza que se criou en Gondomar e que xustamente, e por iso este é o motivo de que eu faga este intre así, que somos veciños. Sí, Que somos veciños de Vilaza, que realmente vivimos a menos de 1 kilómetro. Bastante menos. Sí, destas cousas que nunca falei con Vanessa, ni nunca estuve en o lado de Vanessa, polo tanto, nada, que encantado de coñecerte, de que estés en Gondomar. Ibas a vir o ano pasado, estabas... Sí, la verdad que el año pasado no pude venir, al final el deporte, siempre lo digo, marcó mi vida, ¿no? Yo conocí a mi marido practicando deporte. Y vivo, por suerte o por desgracia, nunca se sabe, fuera, vivo en Toledo. Y la verdad que moverme con 3 niños pequeños pues es un poco complicado. Pero bueno, yo era algo que tenía pendiente, era algo que quería hacer. Para mí también es un orgullo que mi pueblo pues tenga un pequeño reconocimiento, porque la verdad, tengo que decirlo, es el primero. Y la verdad me hace mucha ilusión. Aquí empecé a correr, aquí empecé a disfrutar de este deporte, a soñar, y la verdad que tuve la gran suerte de hacer realidad mi sueño, ¿no? Y sobre todo yo creo que tuve la gran suerte y la gran fortuna de que mis hijos pudieran ver cumplido ese sueño, y para mí yo creo que eso es lo más bonito que me ha podido pasar y mi motivación para seguir corriendo, el poder seguir demostrando a los niños
que cuando uno se esfuerza puede conseguir lo que se propone y también estar en forma para poder seguirlos luego a ellos. Muy bien, gracias, Vanessa. Calquero diría que de Villaza con ese acento. Moitas gracias. Alcalde, se cree que queda vostede, queda vostede aquí presentando xa, non? Pois nada, vai me axudar entón, grazas Álvaro. Nuria Lameiro, non se vai alcalde, que agora Paco Ferreira e Nuria Lameiro, a concelleira de Deportes, van poñer un pouco a guinda final cos premios aos mellores, o revelación, o masculino, femenino, tamén coas mencións especiais. Entramos un pouco na hora da verdade. É como os Óscars do deporte de Gondomar, os Goya, os María Casares, como lle queiran chamar. Imos comezar polo mellor deportista revelación masculino. Algún se lle soan. Xosé Alonso Cruz, o noso gran patinador. Xunto a él, Simón Casal González. Tamén acaban de estar connosco no tenis de mesa. E xunto a ele non pode estar, está o seu pai, Víctor Villadóniga Santos, o xogador do Obradoiro, os xogadores do Club Baloncesto Nigrán. Así que, radiante, poñémonos aquí. Póñeme así, poñémonos así. Estás nervioso? Non. Preparados? A ver, chego o pai de Víctor. Poñémonos colocar todos así para escoitar a resolución. Nuria, proceda. Da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor deportista revelación masculino a Xosé Alonso Cruz. Pois aí está, Xosé Alonso Cruz, de patinaxe, que vai ser o distinguido como mellor deportista revelación masculino. Tamén o recoñecemento para Simón e para Víctor, a Víctor que lle fará chegar o seu pai, e aínda quedan moitas galas, moitos anos para seguir recibindo distincións, porque aquí sí que hai madeira de campións. Simón, Xosé Alonso Cruz e o pai de Víctor Villadóniga Santos. Un aplauso moi forte aos mellores revelacións e Xosé Alonso Cruz. Vamos a preguntar a José. José, queres dicir algo agora? Veste máis arriba, a ver. Queres dar as gracias agora a alguén? Pois, sobre todo, o meu entrenador por estar sempre entrenando todos os días e sacrificando as súas horas. A miña familia por levarme a entrenar todos os días. E os meus amigos por apoiarme sempre. Grazas por todo. O mellor deportista revelación, e xunto a él, Simón Casal e Víctor Villadóniga na revelación. Moitísimas grazas. Do eido masculino imos pasar ao feminino, a mellor deportista revelación feminina. E temos tamén, como non, 3 candidatas. A primeira delas, acabamos de estar aí nada con ela, Nerea Perello González, atletismo, celta, femenino. Xunto a ela, Blanca Alonso Fernández, a gimnasia acrobática. E completando a terna, Luisa Pintos Barreiro, do Vincio de tenis de mesa. As 3 rapazas candidatas ao premio Revelación Femenino desta segunda gala do Concello de Gondomar. As 3 xa situadas para coñecer o que ditaminou este xurado dos premios do deporte do Concello de Gondomar. Chega Luisa e Paco Ferreira, que vai ser o que dé lectura o sobre que lle entregou o xurado, sobre pechado, sobre que se abre neste sitio. Abrimos o sobre. O xurado da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio a mellor deportista revelación feminina a Blanca Alonso Fernández. A nosa gimnasta Blanca, que vai recibir esa distinción. E tamén, como non, o recoñecemento a Nerea e a Luisa, porque aquí todo o mundo gaña. O xurado escolle a unha, pero son merecedoras as 3, igual que en todas as categorías deste recoñecemento que se fai público aquí en Gondomar. E a foto coas mellores rapazas revelación de Gondomar.
Imos de preguntar a Blanca tamén a quen lle quere dedicar isto. Blanca, a quen lle querías dedicar isto? As que sempre me acompañan, os compañeiros, os entrenadores e a familia. Pois a seguir así, que tes un soño moi grandes, a que sí? E ese sorriso, moitísimas grazas. Gracias. Con sorriso nos beizos, Blanca Alonso Fernández. Como nos gusta que os rapaces que sorrían e que disfruten co deporte. Imos cos mellores deportistas masculino e feminino. Imos comezar polo apartado masculino. Mellor deportista masculino. Pro xurado, 3 nominados pro xurado que dictaminou que un será o mellor deportista. Xosé Manuel Torres Nicolau, dos Bolos Celtas. Bernabé Costas de Miranda. Berni Costas, baloncesto en cadeira de rodas. En o duatlón triatlón, Brais Misa García. Xa nos van a acompañar aquí no escenario tamén a nai de Berni Costas, que vai a acompañarnos para recibir tamén ese recoñecemento público. Poñemos un pouco para aquí para adiante, así, poñémonos, esperamos pola nai de Berni Costas, que nos vai a acompañar, e aquí vimos a agardar o ditame do xurado, que vai facer público Paco Ferreira, o alcalde de Gondomar. Abrimos o sobre do xurado. O xurado da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor deportista masculino a Brais Misa García. Brais Misa García, cuarto no Campeonato do Mundo do Duatlón, que vai recibir por parte de Paco Ferreira esa distinción e, como non, tamén ese recoñecemento a Xosé Manuel Torres Nicolau, que tamén fixo historia no Mundial de Bolos Celtas, e tamén o recoñecemento que lle trasladara a súa nai para Berni Costas, outro histórico do deporte de Gondomar. Brais, grandes competidores, grandes campións, ademais que unha salvedade, ademais de deportista, xa con 2 carreiras universitarias, unha como é o asunto. A ver, que aparte de mellor deportista xa vas a andar polos montes aí. Bueno, inténtase. Agora mesmo a situación está complicada e penso que máis complicado eso que o propio deporte. O propio deporte onde te vai levar o ano que ven? Levas 2 galas seguidas, isto para superarse é complicado, É complicado. Bueno, final de mes tentarei poñer a España pois o máximo arriba posible no Campeonato de Europa de Duatlón en Soria e nada, seguir avanzando, crecendo no que se poida ata donde o corpo aguante. Grazas, Brais. Gracias. E grazas tamén ao resto de galardonados, de premiados, e a foto de familia dos mellores deportistas masculinos, con Brais Misa, con Xosé Manuel Torres Nicolau e tamén con Berni Costas de Miranda. Imos coa mellor deportista femenina, que tamén ten 3 candidatas. Categoría na que estemos a Noelia Piñeiro Pérez, xunto con Gala, no Canicross. A nosa futbolista de futuro, Ildara Pérez Cameselle, do Sárdoma. E tamén a Paula Vilar Palma, unha atleta incombustible, así que nos poden acompañar as 3. Noelia, Ildara e Paula, que son as candidatas. E ven, Gala, outra vez ven Gala por aquí. Hola, Gala. Segues sen facer declaracións, non? A prensa. Segues sen facer declaracións, Gala. Nada, a ver. Imos con ela. O xurado da segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, por unha unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio mellor deportista femenina a Noelia Piñeiro Pérez. Noelia Piñeiro Pérez, do Canicross, xunto con Gala, que se nos vai levar todos os trofeos Gala, hoxe tamén, que recibe ese premio de mans de Nuria Lameiro, a concelleira de Deportes, e tamén como novo recoñecemento para Ildara Pérez Cameselle e para Paula Vilar Palma. Aí está
Un pouco para adiante, un pouco para adiante, un pouco para adiante. Aquí esa foto de familia. Gala, non te me vayas, que te me sale de plano. Agora abre a boca, a ver se fai falar agora. Gala, ponte mirando para adiante. Aquí, hola, Gala. Non quere mirar. A ver, quedoume pendente o de Gala, a ver. Porque o éxito de Noelia ven con Gala. A ver, como se coida a Gala? Que significa Gala na tua vida? Porque claro, vele eses olliños agora, ainda que non faga de claro, mira que oreñiños ten. Non sei se ten fame, se quere que lle den un alumiño, unha caricia. A ver. Bueno, é moi difícil responder o que acabas de decir. Realmente, vos en día se fago deporte por ela, non sei, chegou a miña vida e empezamos a facer deportes juntas. Nada, É algo máis, non? É como unha irmá, como unha filla, é algo máis, non? É case ou unha irmá xemelga. Non é nin irmán, nin filla, é pois, unha compañeira, a miña compañeira de deportes, a miña compañeira coa que convivo. E bueno, este ano toca empezar a retirarse e empezamos a preparar unha nova e aí estamos. Pois mira, non agardaba unha retirada hoxe de alguén, pero mira, menos de Gala. Bueno, a ver, retírase relativamente. Nos competimos en bikejorring normalmente, en bici. Bueno, xa son ritmos moi rápidos pa ela e vamos a pasarnos ela máis eu a correr, a canicross. Xa empezamos a facer unha carreiriña e a pequeniña que chega aí con... Como se chama a nova? Ei. Apuntala para o ano que ven, por se aparece. Por se acaso. Eire, chamase Eire a pequena, está aí, empezamos a prepararnos e a traballar. Pues nada, Gala, cuídame moito de ir, Saúda, sabe levantar la patiña? Sabe, pero ahora é tímida, é tímida. Gala, un saúdo, Gracias por todo. Noelia con Gala, Paula, moitísimas grazas. Tamén a Ildara. As deportistas femininas, as mellores. Chegamos á reta final, chegamos ás mencións especiais. Imos facer varias mencións especiais. Imos comezar por unha que é realmente especial, a título póstumo. Manuel Hermida Losada, Hermidita, unha lenda do Real Club Celta, un home que saiu de Gondomar, pasou polo Berbés, chegou no seu día o Real Club Celta. Chamaban Hermidita porque, claro, para distinguilo dos seus tíos, de Pepe e Ángel, que tamén eran futbolistas. Chegou a marcar 113 goles co Real Club Celta, o máximo goleador da súa historia. Formou unha dianteira mítica naqueles anos 40-50, chamada dianteira do Frente de Juventudes con Vázquez, con Sobrado, con Atienza e con Merkele. E aí estaba Hermidita, un home que o mellor pasou desapercibido para moita xente do fútbol español porque foi daqueles homes que lle dixo non ao Real Madrid, que lle dixo non ao Fútbol Club Barcelona para xogar no equipo do seu corazón, no Real Club Celta, no que fixo historia, aínda que logo tivera un paso polo Córdoba e polo fútbol vasco onde se retirou. Un Hermidita que aínda así foi recoñecido en Vigo, é recoñecido en Vigo e hoxe é recoñecido na terra que o viu nacer. Hermidita, unha auténtica lenda do Real Club Celta, ata aí un pouco o máximo goleador da historia do equipo vigués. Tamén a selección española chamou as súas portas para o Mundial de Brasil 50, pero finalmente o adestrador, despois das negativas ante Real Madrid e Barcelona, non decidiu levalo, pero estaba aí, como Iago Aspas, chamando as portas. Din que é moi difícil, hoxe en día, sendo o Depor do Celta, sobre todo o Celta, chegar á selección. Tamén daquela suera, e máis, sendo naqueles tempos tan lonxanos. Hermidita, unha lenda, e a título póstumo hoxe o Concello de Gondomar, que quere recoñecer a figura dun home que marcou a historia do Real Club Celta. Descanse en paz, a título póstumo, Manuel Hermida Losada, Hermidita. Van recoller no seu nome esa mención especial os seus familiares. Pois senón, alcalde, trasladámosllas. No, sí que van a recoller a súa filla. Un forte aplauso para ela. Unha aperta moi grande en nombre de todo Gondomar, porque verdadeiramente Hermidita sobra falar de Hermidita, dos Hermidas, de Lito, de Carburo, de Enrique, de Manuela, que o ano pasado foi tamén mencionado en esta gala a título póstumo, pero desde logo unha gran familia, os Hermida, uns grandes amigos e uns moi magníficos veciños. Gracias. Doucha a palabra.
Nada, pues muchas gracias a todos en nombre de la familia y nada más, que estoy muy contenta y muy agradecida. Buenas tardes. Moitísimas grazas e aquí ese recoñecemento para unha lenda do fútbol galego que temos aquí en Gondomar. Ese recoñecemento a Armidita. Vamos a seguir coas mencións, se vanse a chegar Paco, que logo temos que facer a foto de familia. Quédeseme por aquí que facemos a foto de familia despois de todas as mencións especiais. Máis mencións especiais. A seguinte, o Concello de Gondomar, a segunda gala do deporte do Concello de Gondomar, que distingue o traballo de protección civil de Gondomar en todos os eventos. Así que os responsables de protección civil que van a recoller tamén ese recoñecemento por parte do Concello de Gondomar, porque sempre hai xente que coida para que o deporte se desenvolva con total seguridade e con cero riscos. Aquí situados, que temos as marcas fotográficas, Protección Civil do Concello de Gondomar, que tamén Protección Civil do Val Miñor, premiada polo Concello de Gondomar. Vanos a acompañar tamén seguinte mención especial. A seguinte case vamos a facer doble. Aí temos as imaxes antes das actividades de Protección Civil. Vamos a chamar a dous rapaces exemplo de superación. Seguintes mencións, imos con elas. O primeiro, este rapaz, Nuria, ven para aquí. Nuria Lameiro, que nos vai presentar a Juan Manuel González e a Laura Míguez Vila. Porque, Nuria, estes dous rapaces son un exemplo de superación total e absoluta. Sí, la verdad es que los dos lo son en el deporte de atletismo. ¿Qué voy a decir yo de Juan, que tuve una temporada de entrenadora de él? Juan González, o alcalde de Nigrán, que suba aquí, por suposto. Aquí temos a unha gran promesa, un gran deportista e, sobre todo, un magnífico fillo. Juan, ven para aquí. Este rapaz, así como vedes, foi o que promoveu e o culpable de que este home faga deporte. Juan González. Bueno, a mí non me toca tocalle falar a él. O que pasa que é bastante tímido e ao mellor se lle dou o micrófono se pon medio enfadado. Bueno, pois, sobre todo, non sei, moitísimas gracias ao Concello de Gondomar por esta distinción, tanto de Juan como de Laura, porque son dous exemplos de superación e, polo tanto, eso sempre ten que ser aplaudido e hoxe galardonado en Gondomar. Eu non teño máis que decir que gracias Paco, gracias a todos os membros do xurado e gracias ao Goberno e á Corporación de Gondomar. Pois a foto e o recoñecemento a dous rapaces exemplo de superación, Juan González, Laura Míguez Vila, que a verdade, o que fan estes rapaces é tremendo, increíble, e ademais con ese sorriso nos beizos, como ben dicimos, os rapaces que hoxe teñen sorriso son un exemplo de felicidade para os demais. Aí está esa foto de familia. Quedamos por aquí, que quedamos para a foto final xa. E o último recoñecemento, ademais este sí que por goleada, a Asociación Cultural e Deportiva a 100 Gondomar, Asociación Cultural e Deportiva, que tamén van recibir esa mención especial, unha das mellores concentracións moteiras que hai en toda Galicia e en todo o noroeste de España. Que se quiten os pingüinos e que se quiten os demais, a Asociación Cultural e Deportiva 100 de Gondomar. Paco Ferreira, ademais, bo moteiro como é Paco Ferreira. Non sabemos se o alcalde estará na vindeira concentración ou non. Nuria, por favor, esa foto de familia. A Asociación Cultural e Deportiva 100 de Gondomar, que vai facer a recollida desta distinción. A ver, nin pingüinos nin nada, pero antes, o alcalde vai ou non vai á concentración? Pois sí, sí. Está vindo a todas. Iso é o importante. Pórtase ben? Ou disfrazas e camuflas con algún? No, chamámoslo nós. Por moito que se camufles, o chamamos nós. É dos que fai ruido car motos e logo protestan os veciños que fan moito ruido ou non? No. Non digo el. Depende. É unha das concentracións máis importantes, non? Porque a verdade é que está desmedrando como a escuma.
Pois sí, pero é como todo, para poder medrar hai que moverse por aí. Nos movémonos parte de Galicia, España, parte de Portugal, e para cosechar hai que moverse por aí, senón non se cosecha. E a seguir, non, a seguir medrando, porque para superar a barreira é complicado, pero seguro que se vai superar. Sí, seguiremos luchando para que siga sendo máis grande. Pois nada, alcalde, vostede apunta esa vindeira, non? Eu sí que me apunto, de feito son motero desde hai moitísimos anos. Estou encantado sempre de estar con esta xente, inda que para algúns, dada a súa pinta estereotipada, que esas ideas que hai pensan que ainda son un pouco macarrillas, pero para nada, son unha xente magnífica, sana, saludable, compañeiros. Eu estou encantado de que estedes aquí, Carlos, de que fagades o que facedes en Gondomar, metedes 2000 motos do casco urbano, non hai un problema de orden público, non hai queixas, por moito que se diga, e desde logo levades o nome do Concello por toda España adiante. Estamos encantados de que, e de feito, hoxe estades aquí por eso, porque sodes un baluarte e sodes uns verdadeiros embaixadores do noso municipio. Moitas gracias, seguir así, e sabedes que o Concello de Gondomar sempre estará ao voso lado. Gracias, Carlos. Gracias ao club. Pois a foto de familia dos nominados con mencións especiais, e xa llemos pedindo a todos os premiados nesta gala que se vayan achegando ao estrado para facer a foto de grupo, porque isto está chegando ao remate. Iso si avisar que hai, como no rugby, como noutros deportes, o terceiro tempo aí fora, cuns pinchos cun agape ofrecido polo Concello de Gondomar e pola organización desta gala Concello de Gondomar. Así que, tras esta foto de familia, das mencións especiais, chamamos a todos os premiados para facer a foto final, a foto de premiados desta segunda gala de Deporte do Concello de Gondomar. Moitísimas grazas por estar connosco e ata a terceira, que ben seguro que será o ano que ven. Unha aperta, moitísimas grazas. Segundos, voy contando los minutos. No tengo
tiempo